profesor do Centro Nacional de Investigación e vou vos ensinar como facer un extintor caseiro, que seguro tendes estes materiais a casa. Os materiais son bicarbonato, vinagre, plastilina, unha botella pequena, un embudo, unha vela, unha paquita e unha cordel. Primeiro, botades 4 cucharadiñas de bicarbonato nunha servilleta. Despois, facedes como se fora unha bolsiña. E atades co cordel. Uns nudos. E despois cortades o hilo sobrante, deixando un trozo libre. E eso o deixas aí e lle botas o vinagre. Xa pasando. E o meto. Deixas este aquí. Metes o cosito na plastilina. O metes por aí. Pegas. Despois tapas a punta da casita. Así tan forte. Outra vez. Vamos.